Buenas tardes a todos, a todas. Buenas tardes, ¿qué tal? Encantado de estar aquí, de estar en esta conversa y sobre todo con Guin, que para mí es una persona donde aprendo mucho y donde hay un fío común, hay una lenguaje similar, ¿no? Pues nada, Javi, te puedo contar. Quedamos para tomar cafés y para comer de un encanto, pues imagínate. Pues ter a oportunidade de charlar. Aparte, nos dan un tema que é o galego, e que falamos do que queiramos do galego. Eu que xa, bueno, pues xa levo un tempo por aquí adiante, e a verdade é que cando me empezo a lembrar, non? Que eu nací nunha aldea do concello de Portas, en Briallos, e hasta os 13 anos solamente falaba en galego, porque era o que falábamos ali, non? Meu avó era tratante de gando. Na casa tiñamos un trator. Entonces, cando chegaba a Pontevedra ao instituto, se rían de mí porque falaba en galego e falaba do trator, de tal, me chamaban Montuno e todo isto. E a verdade é que hoxe xa nadie se rí nin ninguén porque fala en galego. E iso a verdade é que a mí me lembro-me daquelas campañas que tiñamos de falalle galego e de todo aquilo, por fin podemos superar todo iso que eu non entendía nada de onde aquela, porque se rían de min ou me tiraban as tizas no instituto, ou tiñamos había un equipo de futbito, de fútbol sala, no instituto en que xogábamos os alumnos contra os mestres que falaban galego. É dicir, isto de verdade que quede aí, e logo, bueno, pues, todo o que é o traballo que fomos facendo, non? Desde distintos prismas, non? Vos desde a gastronomía, preguntándovos alrededor de todo isto co producto, defendendo a galeguidade por todos os lados, con moitísimos proxectos, e hoxe eu creo que temos unha identidade que nos marca moito máis alá do que era o de antes, non? Que agora estamos claro. nunha actualidade. É curioso, e falabas da infancia, non? Esa infancia, que esa etapa da vida que marca que para o bo e para o malo, ¿no? Que te pode forxar unha identidade e un carácter. Si tú todas as tizas que a ti che tiraban, eu vivín algo similar tamén. Eu veño unha familia emigrante, estivemos en Suiza, eu viñemos 3 anos, fun fillo de avós, meus avós falaban en galego, meus pais falaban en galego, vivía nun barrio que se chama Terra de Porto, que era un barrio onde estaba o cuncheiro, que eu xogaba en galego tamén, pero había unha barreira que era, mira que o Jorobe, un pobo pequeniño, pero claro, salí de Terra de Porto, que era o meu barrio, a pasar al centro, xa tiña que poñer uns zapatos novos, xa tiña que poñer o peinado un pouquiño de lado, e curiosamente tamén tería que falar noutro idioma, pero sempre fui medio rabudo. Eu creo que eu tamén sufrí os meus complexos e as inseguridades por parecer que non iba a pertencer a ese grupillo, que todo mundo falaba en castelán, sobre todo en certas idades, non coa adolescencia e todo isto, pero fui medio rabudo sempre, e creo que ao final, buscando ese equilibrio, todos esos complexos e inseguridades convertíronse en carácter e en personalidade, non? E que me fixo pois avanzar. Costoume, e costou sacar da mochila todo isto que nos cargaban, que a veces é curioso, pero cando se fala de cultura e se fala de personalidade, de identidade e sobre todo de sentimento, non entendo por que se convirte nunha batalla, non? Nunha batalla e nunha bandeira, sino algo tan, a veces é complicado de explicar, porque algo que sintes é unha forma de que funcionar e que tú así vas, non entendes como isto pode ser un atranco na túa vida. Sí, é que che facían ver como que era malo, non? Entonces non entendías un pouco a realidade. Por sorte que che decía que logo, na medida que empezas a viaxar por traballo e ir hacia fora, te das conta de que realmente moitas desas cousas é de xente pouco viaxada, ás veces, non? É que ese arraigo absurdo, non? Que a veces
que esas, esos motivos que tiñan antes. Desde logo, eu que vexo é que o galego a mí me marca no sentido en que, bueno, pues por traballo basicamente me toca moito estar en Latinoamérica, en moitos países donde a impregnación de todo que é o galeguismo, non? De moita xente que estuvo emigrada, ás veces vexo que deberíamos de aproveitalo máis, non? É dicir, a toda esa potencialidade, ese plan estratégico, non, que poderíamos desarrollar pensando en que hai moitos galegos de cuarta, quinta, sexta xeración xa, en que realmente temos un potencial aí que nestes momentos de crisis que pasaron, e por desgracia as crisis que nos van a volver a vir, non? É dicir, sumar isto en positivo, me parece que hai moitísima xente que a mellor que xa non naceu aquí, pero está vinculada a Galicia, está vinculado ao idioma, está vinculada a nosas costumbres, e que todo isto aí xa non estamos vendo a emigración como algo de dependencia, senón temos que ver en clave positiva, non? En clave que realmente, como decir, un pouco burrada, non? Pero non deixamos de ser unha das, a primeira non, pero probablemente a segunda ou terceira rede social, non? Eu creo que os xudíos foron os primeiros ou os segundos, pero sí, para salvarse, non? Despois de tal, pero os galegos temos unha rede social que está aí inzada por moitísima contido a nivel cultural, a nivel de costumes e tamén a nivel empresarial, non? Se vemos sempre a evolución de Galicia nos últimos anos, ao final acaba sempre alguén que veu de fora ou que leva a volta a Galicia desa forma, non? Claro. Eu creo que bueno, que é unha das maneiras tamén de pensar no galego como máis universal, máis alá do local, non? Xusto, e cunha forma de camiñar, joder, de ao final todo isto se traduce en que tú tes unha empresa e esa empresa, nos Culler de Pau, unha empresa, un restaurante e fala galego. Fala galego por primeiro por un compromiso co lugar onde está e logo porque os seus produtos tamén, todos os produtos que temos son con ADN aí moi preciso, ¿no? Entón, é unha cuestión de escoitar, é unha cuestión de respeto e é unha cuestión de, no fondo, de joder, de sentido común. Algo que podría ser un atranco ou que así te mostraron, ou que tú foste como tropezando e como incluso pensando que eras como, bueno, isto igual non me vai dar futuro, non, agora mesmo Culler de Pau está claro que o que é gracias ao lugar onde está, claro, gracias a como entran os produtos na nosa cociña e entran sí, pois falándonos en galego, e non teríamos que dudar demasiado sobre si es bueno o no es bueno, o si es no, cuestión de que fluya, de que te deixes levar y que hay futuro. Y yo siempre digo, son elementos importantes, a diferenciación, a singularidade, y aporta cho a tua raíz, ¿no? Y dentro de esa raíz está a cultura, y dentro de esa cultura está o idioma. Entón, cando se convirte esto, outra vez, volvo de antes, en ter que confrontar, decir, ahora xa crecemos un poquinho, xa avanzamos, a sociedade evoluciona, eu creo que xa é o momento, pois, de falar con esa claridade e de non ter meus fillos non, que, meus fillos, teño dous fillos e claro, Amaranta non fala tanto en galego, eu falo máis en galego, pero meu fillo sin nada, sin nunca decirlle en un plan, tes que, Antón, tes que falar a teu pai en gallego, meu fillo fala en gallego a min, e miña filla me fala sin complexos e sin ningún, é cuestión de darlle normalidade e de que fluya desde donde parten. Eu creo que de hecho hai unha clave, é o tema de leválo. O primeiro é comunicarse, non? O idioma sirve para comunicarse, para ter unha mensaxe. Moitas veces o que temos é que darlle menos importancia para que sexa todo moito máis natural, non? É dicir, me estabas contando isto, me lembrei que
que cal non entendía nada cando estaba no instituto e se rían de mí. Entonces cando isto chegou, algúns dos mestres me mandaban ler todos os días porque tiña un acentazo de carallo, entonces todos os días a ler historia, non? Entonces eu xa era un momento que decía, bueno, pues se vai desto, los visigodos entraron por el norte porque el rei Recaredo le dijo que tal. Entonces era esto, vamos a vacilarnos un pouco todos, non? E de repente caíume un folleto este que había do Consello Escolar, donde de repente lin que o galego e o castelán eran linguas oficiais e que podía facer todos os exames en calquera de idioma. Entón estaba en segundo de BUP e dixen, usted é miña, vou facer todos os exames en galego, porque xa que se rían de mí, pois vou ata. Entón, doume por aí. O que pasa que en galego sí, pero académicamente tiña un castigo. Menos mal que o departamento de galego era que corrixía os exames e algo moi va dicindo, vai a barbaridade, soltaxe, tal. Pero quero dicir que eso forma parte da historia, que a verdade é que está ben, que tamén, ás veces, digas, joder, nunca estuvo tan fácil, non? Porque en outros momentos sei de moitísima xente que pasaba mal, sobre todo unhas edades, cando eres adolescente, cando eres un neno, pois a mellor, cambios de hábitat, non? De amigos e de todo isto, tal, que de repente, pois, pues te encontrabas con esto. O sea, decir, bueno, a mí tocaba máis hacia arriba, donde estudiaba no Sánchez, pero bueno, toda a xente de Xunqueira, que eran veciños todos meus, e que xa de outra maneira, non? Xa non lle pasaba tanto isto, non? E creo que tamén, nos últimos anos, o que ven a ser é como de repente temos un valor engadido por moitísimas cousas que están ocurrindo tamén a redor de todo isto, non? É dicir, a visibilidade que estamos sabendo darlle aos demais, e sobre todo a capacidade que podemos de facer as cousas desde aquí. Probablemente ti o teu restaurante que tens no Grove, que tendes ali no Grove, pues, moi familiar, moi vinculado a terriña, pero tamén a todo o que rodea, a xente, todo isto, probablemente en algún momento dicir, se quero triunfar como gran cociñeiro e tal, pois pues, a mellor que teño que irme a Madrid ou a Barcelona, non? A poder ser alguén nesta vida, non? A mí me pasou algo parecido, cando empecé a levar algunhas bandas, non? Sobre todo que por operatividade, as compañías discográficas, todo o que había era como dicendo, bueno, pues, se vas para ali, pues, seguramente medrarías moito máis rápido. Bueno, pues estas cousas as pensas, non? En algún momento dices, bueno, pues tens que sopesar se ao final paga a pena ou non. Pero dicía, pero que eu non sei vivir noutro lado que xa non sexa este. E se teño que vivir, o farei, se non teño ningún problema, pero, ou non teria ningún problema, pero non me apetece, porque necesito dar a volta arredor de todo o que nos rodea e formar parte do que ten que sair desde aquí para fora. Para mí me parece que é o reto que nos temos que plantexar como sociedade, e toparte, ¿no? Desde aquí, facer as cousas e poder traerlas para fora, poder enseñalas, ¿no? Isto que falas nos pasou nos tamén de claro, montar o restaurante nunha época, 2009 a mediados, en abril, nunha época dura, e donde nos preguntábamos, bueno, seremos capaces de defender o restaurante desde o Grove con esta proposta. Bueno, preguntas, ¿no? A xente, a compañeiros, a familiares, e el no meu filliño era un clásico, no meu filliño aquí non, vai mirar a Madrid, vai mirar a Barcelona, incluso, bueno, vai a unha cidade un pouquinho, bueno, os do Grove somos como moi do Grove, vale? Entón, vai mirar a Coruña, vai mirar a Pontevedra, a cidade, pero a mí iso quedaba ainda moi longe. Eu quería no Grove, quería toparme no sitio onde crecín e onde realmente podo, si o meu oficio unha linguaxe, podo poder expresar porque coñezo e porque me atopo. Non sei por onde iba. Non, facelo desde aquí. Disculpade. Claro, falo desto desde o restaurante. Desde o meu filliño non, aquí non, ¿no? Pero bueno, seguía ser rapaz testarrudo e dixen, como non, pois ten que haber posibilidades desde aquí. E bueno, a ambición tamén estaba contida, era o que queríamos sobre todo era cociñar con ese carácter e con a personalidade que nos iba a dar o noso lugar. Costounos,
pero fomos capaces de facer unha proposta. Tamén hai unha proposta con moita raíz e con ese vínculo ao lugar. Tamén hai un impulso de, vale, ahora montamos o restaurante, tiñámolo claro, vai ser desde o Jorobe, porque é onde queremos estar. Xa pelexamos contra un pouco ese entorno que te condicionaba un pouquiño para ir a mirar outro sitio, porque aquí iba a ser difícil e porque, bueno, e entendo que meus pais me dixeran isto, vale? Xente que sufre moito, que tuvo que emigrar e ta, e que non quere... E tamén o impulso era de, vale, queremos facer unha cociña diferente, o restaurante ten que ser único, buscamos... E o primer impulso tamén é, hostia, vamos a utilizar foie de Francia, ou vamos a ir a por el vinagre de Módena, ou por la gambita de non sei donde, porque falo como o primer impulso así de plantexar en riba da mesa entre os que estábamos falando desto, non? Que era o meu compañero Taca e a Maranta. Pero a vez, dixo, como? Unha liña vermella, obligámonos a buscar pretiño, a ver que temos aquí ao redor. E sempre dixo, pero é certo, xa van 11 aniños de Culler de Pau. Claro. Seguimos buscando cerca, seguimos atopando cousas cerca que nos permiten ser o que somos, e non é pouco, non? Ser o que eres nun mundo, nunha sociedade que trata de construirse de forma estandarizada, donde parece que todo é lo mismo, pero non é certo, é unha trampa. Pero nos casi caemos en esa trampa a hora de querer facer algo que no fondo sí. Non eres tú, non? No, pues quería ser como algo diferenciador e ao final pues o máis diferenciador é ser ti mesmo e facer o que... E despois outra cousa, quer dizer, como cociñeiro e como restaurante, eu teño un compromiso e teño unha responsabilidade. Acabo de plantarme con unha edificación en un sitio fermoso, no rural, e en un lugar que me permite, xa soy un pouco invasivo, xa me meto aí, entón permite ser o que somos. Hostia, un reto é, e para min hai que darlle, non o contrario. Eu vexo onde estou, miro ao redor e o que hai, e trato de adaptarme, de integrarme e sobre todo de respetar e de preservar. E isto vou a que podo entender a lingua no fondo como unha merluza galega. Para min desaparece a merluza galega e é un drama, é unha derrota. Entón, que nos está pasando? Non sei se é que é unha fuxida cara adiante ou se é o complexo de pobres moitas veces, se é que e fago, por que tanto ceviche e pocas merluzas a galega? No? Bueno, eso ten que ver un pouco coa transformación, non? Que da gastronomía en que, bueno, hai unha toda unha liña que se seguiu, que a min é algo que me leva intrigando desde fai moito tempo, non? Que lle devo dando voltas, e creo que falamos algunha vez, a gastronomía está nun moi bon momento, non? Eu creo que está nun moi bon momento, e a min dá a sensación de que hai que andar sempre con un colchonciño dándolle unha patada, sabes, aí pola parte de baixo, para que esa burbulla, o sea, cando caiga en blando e non se desmorone todo, non? Eu me lembro, bueno, daquela época cando a moda galega estaba de moda, non? É dicir, a ruga é bella, é dicir, era cousa, dicía, estaba todo tan de moda e tal, sempre fago a mí me pregunta, que fixo a moda para deixar de estar de moda, non? E ás veces o comparo co tema da gastronomía, cando vos vexo a vos, é unha pregunta que me fago, é dicir, realmente onde se podería, o sea, que habría que facer mal para que todo o que rodea a gastronomía galega ao final deixe de estar de moda e faga falta ese colchón, non? Que hai que ir como ir avanzando por diante. E eu creo que unha das claves é a identidade. Sin duda. Por suposto, o producto, a certificación do producto, a calidade, vamos, todo o que é a execución en dos hacia dous lados, non? O que é pois a alta gastronomía, os chefs que estades aí como investigando, dándolle un valor engadido a todo isto, e sobre todo a cociña tradicional, que non podemos perder, non? Moitas claro. Veces, decir, hai moito gastrobar, pero poucos sitios onde tomar unha caldeirada, non? Unha boa caldeirada. Eso, claro. Eso eu creo que tamén ten que ser como o gran elemento, o gran valor que debemos de ter para que precisamente non deixemos de estar de moda nunca, non? E sí. Que teñamos, desde o punto de vista estratégico e de impacto económico, pois poidamos
ter un contido suficientemente atractivo, diferencial, para que pues, a nivel de turismo, a nivel de visitas, a nivel tamén de do que queremos exportar hacia fora, vaya ligado a todo eso. Incluso o propio vocabulario, o que é a lingua, tamén exportamos desta maneira, non? Claramente, non? Entonces, eu mira, eu me lembro unha cousa que además ti despois acabache participando, desto fai xa bastantes anos. A mí me convidaron no Festival de Cine de San Sebastián a unha sección nova que era o cinema culinario que se facía na Berlinale en Berlín. Era a primeira vez que se facía en San Sebastián. Entonces, estamos Berto, Laura, Meixeu, e dixo, "No, vamos a ver isto está como é este ciclo." Había un patrocinador nos convidou nos Cines Príncipe de Donosti a 7 da tarde poñe unha metraxe, un documental sobre gastronomía. Pues a primeira era sobre os viños de Chile e tal. Logo era Giro, que era un documental sobre un cociñeiro moi maior no metro de Tokio, en que sí, solamente para 10 comensais e tal. Estrenouse Mugariz de Andoni. Entonces vi esa película pola tarde e pola noite había un coloquio nun restaurante donde se discutía sobre todo isto, ¿no? Moi vasco todo, moi, o sea, película por si de Chile, pero se impregnaba todo que era a gastronomía vasca de todo isto, tal, ¿no? Eu non aguantei todos os días, porque tiña que virme para xa para Galicia, pero pola volta e dixemos, joder, estamos vendo documentais e non hai ningún documental que fale da gastronomía galega, ¿no? E foi daquela cando contactamos con vos, con Grupo 9, empezamos a traballar. Tres anos despois estábamos nos presentando nese cine a 6 da tarde a cociña, bueno, Cociñando na fin do mundo, esa película que produximos e que na que ti participaste, non? Lémbrate que acabamos facendo no Basque Culinary Center, fixamos unha eclosión, unha gran festa dos 15 cociñeiros que estaba por aí naquel momento, como máis arriba e tal. Que pasou con aquelo? Que cada vez que a película foi rodando polos distintos, pasando polos distintos festivais de cinema por todo o mundo, ao final había como preguntas sobre Galicia. O sea, o que querían saber era onde se estaba, o sea, claro, todo que saía, que está pasando aí. Entonces digo, joder, eu creo que aí é onde temos que, é un exemplo, bueno, me acabo de acordar que estábamos aquí porque estabas ti participando, pero son das cousas que temos que conseguir exportar tamén para fora. Sempre falamos co vehículo, ¿no? O de trascender, o de pasar do paraño para baixo, o de no fondo, claro que se mostraba no documental. Hostia, unha diversidade única, pero única no mundo. A diversidade co valor que ten, xa non falo da diversidade biolóxica, sino que os productores estaban todos os ingredientes para que calquera que o vira dende fora dixera, guau, eso donde é, ¿no? Bueno, a nos pásanos esta reacción un pouco da xente. Bueno, pasou en Martín Berasategui cando traballábamos ali no restaurante en Las Artes, fai xa fai uns aniños, non vou dicir cantos, e había xente de todas partes, había xaponeses, australianos, galegos, mexicanos, o galego sempre no medio, pero e resulta que dentro do menú de 12 pratos dun restaurante de un 3 estrellas Michelin hai dentro deses 13 platos 8 platos con produto galego. E a xente se preguntaba, ¿no? Recordo Taca, que é meu compañeiro, meu irmán, que está no restaurante agora, porque por eso podo estar eu aquí, e preguntaban donde era Galicia. Aí era donde decías tú, non coñecían, vían os produtos, bueno, eles eran moi listos tamén, os vendían un poquinho como se foran seus, e tú aí eras consciente de, hostia, teñen que coñecelo, temos que dar, senón non existimos, no fondo, todo isto que estamos falando hai que vincularlo unha a ese cariño, a ese valor, a esa identidade que nos dá a nosa lingua, pero tamén a economía. É clave, se non temos economía, seguiremos con eses complexos arrastrando e deixando certas cousas que son importantes para ser o que somos medio de lado, porque hai que cubrirse con outra cousa. Se somos capaces
de eso, de dar ese pasiño con ese valor, con esa identidade, con que a xente que mire un pouco, cuestión nosa, de como leválo, ¿no? De como leválo da man, de como mostrálo, de como acercálo. Eu creo que empezaríamos a tecer esa rede de solidez, pero sobre todo de autoestima tamén, e outra cousa, que non é pouco, xa separando un pouco ese vínculo emocional e de cariño que tú tes aí con que che toca, sino sendo prácticos e útiles. Hostia, o que temos aquí, e eu falo pola parte que me toca de cociña, é único en el mundo. Non sei se habrá alguén aquí que me poida discutir. Non falo, hai moi bons produtos no mundo, pero o que concentra Galicia no mar, na terra, no campo, no existe. Es decir, y aparte, diferenciado, singular, con ese abanico de productos, solo pensando sobre esto y siendo práctico, es decir, tenemos un potencial tremendo. Hay que empezar a sacar esa maleza ao redor, telo claro, non convertilo outra vez en esas rivalidades absurdas que sempre responden a intereses que non sei de onde salen, pero se vivimos como cidadáns dun lugar que nos toca vivir, procuremos de alguna forma o que lle pedimos a outros, adaptarse, entender, e a partir de aí crecer. E como empresa ou como proxectos, estou convencido que agora é unha oportunidade tremenda que temos. Está claro que vimos duns momentos difíciles para todo o mundo, pensar as dinámicas por onde van. Galicia ten moito que contar e debe contar, porque é o momento de empuxar con esa forza, quizás, ¿no? Si todos sabemos. É necesario tamén unha cultura. Non vale de nada que non estemos falando así. Son dos proxectos que tuvemos tamén un poquinho de sorte para poder estar onde estamos, pero non vale de nada si isto non vai a donde empeza todo. Eu necesito que a xente das escolas de gastronomía e de hostelería entendan donde empeza todo, e empeza todo no que teñen pretiño, e a partir de aí vais a ampliar o círculo. O que vou é que se non hai unha educación xusta e que entenda que isto é esqueleto, é máis atranco, ¿no? Pero bueno, creo que se están rompendo barreiras, ¿eh? Isto quizás son desbaralles un poquinho, pero eu son optimista, vexo que, ¿no? E atópome con proxectos dun fío común, dunha sensibilidade similar, antítese, sí, uns dedicámonos unha cousa, outros a outra. Hai moito valiente por aí con eses volcando toda a súa intención porque sabe onde está e está enamorado do seu lugar, e a partir de aí crece e son capaces de crecer e trascender. Xente do viño, que poden vender o viño en calquer lugar do mundo, e que se aprecia con ese valor que realmente temos dende Galicia. Non crees que hai que falta contalo? O sea, decir, creo que sea clave, ¿no? Clave. Es decir, que realmente, o sea, temos moitísimas cousas, moitísimos valores, que falta promocionalo como debido, ¿no? De hecho, comentaste unha cousa que a mí me parece clave en todo isto. Te falabas de educación, eu casi faloche da dignidade, non? Por exemplo, desde o punto de vista da cultura, realmente a cultura sempre foi como cando íbamos ao colexo a María, non? É dicir, bueno, pues primeiro están outro tipo de disciplinas, outro tipo de actividades, de orzamentos que hai que ter. A cultura, bueno, pues sí, é importante, moi importante, pero non se lle dá o valor estratégico desde o meu punto de vista que había que darlle, non? Eu me lembro de estando en Medellín, unha cidade destruída despois de todo o que pasou ali, o primeiro orzamento que hai é seguridade de saúde, o sea, a xente ten que estar sana e segura, e o segundo é educación e cultura. E eu creo que aquí, con a nosa cultura, realmente, co patrimonio que temos, co ancestro cultural, con toda a memoria que temos alrededor da nosa cultura, da nosa identidade, da capacidade que temos de poder chegar a outros mercados e todo isto, estou traballando nese contido dunha forma completamente estratégica. Formamos parte da vella Europa, formamos parte
da capacidade que temos de conseguir ir moito máis alá. É dicir, temos dificultades cos industrias, estamos vendo cada día de que bueno, as multinacionais X, o que sexe e tal, pois agora hai outros países, outros territorios en vías de desarrollo que vai a ser máis barata a man de obra ou non están bueno, pois non teñen as condicións adquiridas e tal. Toda esa industria, a pouco que non sepamos ou se somos capaces de mantela, de poder mantela a nivel de subvención, vai a desaparecer. Pero que non nos van a poder quitar nunca o noso patrimonio, a nosa cultura, a nosa historia, todo o que levamos desde atrás, isto, pois, co territorio, a natureza que temos aquí, o producto, etc. Eu creo que para traballar en todo eso hai que ir á base da dignificación tamén do que facemos, non? Total. Tendo todo isto como temos, a nivel gastronómico, eu tampouco digo que non, que mañán hai que construir un edificio e ver que facemos dentro dele. Non, hai que pensar realmente o que necesitamos. E ao mellor o noso basque culinario center ten que ser de outra maneira. Non ten que ser unha facultade de todo isto, porque... E logo saber vender un pouco todo isto. A nivel de cultura, é moi difícil. Eso que... teño que decir, además que participei activamente, que en Galicia, dentro do que é o Estado español, se avanzaron moitísimas cousas, pero non hai unha regulación laboral ben específica deste sector, co cual, ao non haber unha identificación dos postos de traballo, é moi complicado. O sea, por suposto, tampouco hai unha formación reglada e pública, ni ciclos medios, ciclos superiores, carreiras universitarias neste sector, co cual é moi difícil que moita xente que queira dedicarse a isto, pois ao final remata os estudios de primaria ou bacharelato ou universidade e dicir, bueno, agora que fago, non? Ou non podo estudiar na universidade ou facer un ciclo dedicado a isto, cando teríamos unha gran capacidade de emprego. Pero fallan os elementos básicos para dignificar un pouco todo isto. Sí, esa profesionalización que nos permita logo ser estratégicos. Porque aí sí que podemos emplear a moitísima xente. Eu estou convencido que dentro da gastronomía, xa che fago case como pregunta, vos poderíades acoller a moita máis xente que se estivese formada e preparada e que non se nos significase que cada vez que incluye xente no teu equipo teña que pasar un longo período de aprendizaxe co coste que iso conleva para que moitas veces ter que deixalos ir porque xa non hai unha rexeneración da cadea para que isto ao final podamos ir adiante, co cual ao final é como a loita solitaria por parte de moita xente, pero que ao final non deixa de ser algo que desde o meu punto de vista non estamos a convertilo en estratégico de verdade, convertirlo en potencia de verdade, porque logo temos ese recoñecemento a aqueles personaxes ou aquelas empresas ou aquelas iniciativas, non, que funcionan e queremos ser como... A mí me pasa moito no tema dos artistas, é dicir, que de repente me di, non, pois agora os artistas que tens que programar, pois que sexan a mitad de mulleres, e logo tamén que sexan artistas noveis e todo eso. Digo, sí, pero eso estou de acordo, pero si xo fago as veces que podo. O problema moitas veces é que hai que empezar desde a base, hai que empezar a formar, claro, a base, para que o que é unha anomalía que me teñen que decir que teño que programar artistas mulleres, porque naturalmente xa teña que haber artistas moitas, ou polo menos a metade de mulleres artistas consolidadas no mercado, porque unha industria xa se fixou durante moito tempo en que, pois, pudese haber toda esa oferta que hai, pero moitas veces o que facemos é, pois, cos grupos novos é enfrentalos a, pois, nalgún festival e tal, porque tens que, bueno, vou levantar unha má un grupo novo, pero realmente está preparado para actuar diante de 25.000 persoas ou 30.000 persoas. Ao final, o que acabas facendo é machacando a súa carreira, non? E iso, por que? Porque carecemos de en moitos casos de unha base que dignifique un pouco todo isto e que se traballe xa na base para que isto non ocurra, non? Sí, outra palabra creo que é clave, a dignidade. A dignidade nos sectores que unha son importantes e máis agora falamos do sector primario, para nos é vital. Vital, sí, sí. A leite, a pesca artesanal, o campo, o hostia, pero sin embargo non están o suficientemente
motivados ou estimulados como sectores, non hai un relevo xeracional donde os fillos, a modo de exemplo, no meu pobo no Grobo, un pobo mariñeiro, donde os barcos cada vez se van máis ao desguace, porque normalmente este era un oficio tamén de pais a fillos, no, porque os fillos non queren, e xa os pais non queren que os fillos se dediquen a... Entón, si o campo, no, importante que é, hostia, pensar no sector da alimentación, o que move no mundo, pois aquí está o tesouro. Pero, que pasa? Cando tú ves a realidade e dis tú, hostia, perdón por las hostias que me salen en mi ane, creo que anda por aí, cando tú ves a realidade, dis, hostia, non estamos facendo nada. Si non hai un relevo xeracional que este motivado, que se queira dedicar ao campo, que se queira dedicar a traballar no mar, porque todos os oficios evolucionan, entón xa estamos facendo algo que non ten moito sentido. Entón, eu reclamo un pouquiño que se mire de outra forma a estes sectores que son vitais para nós, son pequenas realidades, pero nós, como a cada un lle toca defender esa pequena realidade porque forma parte dunha gran realidad, e eso é, non podemos estar vendo que o agricultor non lle compran o 40% da súa producción porque non é bonito e o teña que tirar, ou polo menos que se sinta que nadie lle fai caso. Hai cousas que, por lógica, que todos o vemos, pero que non actuamos para que isto cambie. Ese fillo dese agricultor ve que seu pai ou a súa nai chexan sempre tristóns, no? O que influe aí xa non é ver futuro, sino o contrario, teñen que ser moi valentes para que un decida quedarse na casa. E non estou falando de programadores ni de... Estou falando de sectores vitais para unha sociedade que sacaban que sacan o traballo de diante, que xeneran economía, pero que aquí curiosamente os temos porque temos o terreo, porque temos o lugar que nos permite ter esos sectores primarios con tanta potencia, sin embargo, pois non se miran con ese orgullo. Non se miran, hai o sistema de cotas que nos levaron ventaxa en algún tempo, e ao final, bueno, lembrate o sector lácteo, non? Que era, vende as vacas, que che pagamos as vacas para cambio a cuota láctea que a vendes, entón canta xente que decía, bueno, eu cobro máis non tendo as vacas, non levantando máis 5 da mañan para darlle, claro, acomodar o gando, non? E cobrando esa cuota láctea que ao fin e ao cabo me soluciona máis a vida, non? Bueno, eu pero creo que... É velo con amor propio, é velo como que tú te vas a dedicar a algo que te permita ser feliz, ¿no? Que te, ao final se poida convertir na túa pasión, e que seas capaz de transmitirlo a teus fillos, pero transmítelo con ese valor de que hai futuro e de que pode crecer e que pode evolucionar e que pode aportar moito, depende un poquinho del, non o contrario. Temos que romper esa barreira de bueno, o de non meu filliño, non, aquí non. Entón, e iso vai tamén da man de ese vou dicir algo, vai da man de que sexamos vixiantes e exixentes coa administración, non, tamén? Sí, coa administración, empezando por nós mesmos, non? É dicir que agora teñen que dar os cartiños e nós temos que estar aí para que eses cartos se repartan de forma xusta, non? E se poidan chegar a lugares que no fondo é o impulso do resto, ese impulso do mariñeiro, ese impulso do agricultor é clave para que nós podamos crecer un poquinho máis. En definitiva, todos formamos parte dun todo, máis en esta terra que creo que ten moito que contar e non crees que cando te decía antes o de venderos e tal, a veces como que facemos toda a cadea, facemos ben, o facemos con ese cariño, con tal, sin embargo, nos falta a parte final do marketing. Mira, é algo que me pasa con cando vexo, por exemplo, a nivel de Latinoamérica, na gastronomía, claro, se hai un país que supo vender a súa gastronomía a nivel mundial, é Perú. A cociña peruana quedouse absolutamente con todo o que era en Latinoamérica, non, pois estamos falando de unha marca mundialmente coñecida e tal,
Despois, que estiveche moitas veces, eu algunha, e dixen, joder, pero tampouco é pa tanto, joder. Sin ir máis lexo, por exemplo, México ten moitísimo máis riqueza a nivel de producto, a nivel gastronómico e tal, o que pasa é que venden os burritos e os tacos e se acabou, non? Pois fíxate no caso de Galicia, a potencia que podemos ser se somos capaces de decir que estamos vendo agora neste momento de crisis, de agobio, ademais que estábamos confinados nas casas, de repente, claro, os productores, decir, como fago todo isto? Esta cadea de valor, o sea, esta colleita non se pode perder, non? Vivimos a xente de Xinzo, pues, regalando as patacas prácticamente, todo isto, faltanos o packaging, sí. Faltanos o envolvemento disto dunha maneira, sabes, decir, vamos a vender todo isto porque isto temos un valor engadido, non? E contamos a historia, a narrativa, pues eu creo que tal, que eso é unha maneira tamén de recuperar cousas que xente por descoñecemento total, ni siquiera entra na súa cadea de pretensión e de aspiracional, é decir, bueno, pues vou ao supermercado, vou á tenda e compro pataca, no, espérate, que pataca galega, sí, pataca galega, pero 23 tipos de variedades, claro. Variedades, comidón. Faltanos facer empanadas, falas dos tacos, falas de Perú, como se elevan os produtos. Pois aquí falta que queremos ser creativos, non é unha obligación, vale, pero si un sinta curiosidade de aportar algo no seu oficio, onde faga, onde lle toque, hostia, facer empanadas, buscar facer a mellor empanada que podes facer pode ser un tempo, pode ser un traballo de moitos anos, Giro, que o dixeste antes do documental este xaponés, que é un señor de 60 e pico anos que fai sushi en un bar do metro, leva 60 anos buscando o mellor sushi que poida facer. Por que? Porque o producto está vivo, porque todo cambia, porque os tempos, porque a súa perfección o leva a facer eso. Por que non somos capaces de decídeme en cantas empanadas hai ou en cantos lugares hai que topedes unha empanada xeitosa, cada vez menos, non? Pero non podía ser así, tenía que ser ao revés. Claro, por eso digo, por que en vez de olvidarnos da empanada e pasar a los ceviches, a modo de exemplo dos ceviches, que poden estar moi ben, pero por que non perfeccionamos a empanada? Eso faría que... Dignidade. Dignidade, e que esas cousas pasen e trascendan. Por que la pizza? Por que el tal? Pois, en vez de gastar enerxía a veces en deixar de ser o que somos, centrar esa curiosidade para perfeccionar dentro de unha empanada que se pode hacer la mejor del mundo, non? Vai un pouco todo no mesmo sentido. Eu, pensando un pouco tamén de todos os embaixadores, non? Que evidentemente con toda a revolución que está habendo a través das redes sociais, non? É dicir que temos espazos que son como embaixadores nosos, máis alá dos produtos en sí mesmo, tamén é un atractivo desde o punto de vista turístico e tal, pero realmente a xente cando chega, eu veixo moito, bueno, pois todos os cociñeiros que veñen ao Soul Rocking que facemos no Porta América, claro, empezan a ver o producto, empezan a ver o tata, pero empeza esa semana, non, que andan dando voltas de un lado para outro e de repente, pois os levamos un barco unha batea no meio da ría, ali encambados na batea, levantamos os mexillóns para río que tal, e no fondo veñen unhas caixas de albariño que levan 12 anos aí metidas e tal. Eu me lembro de un documental que estaremos ahora dentro de pouco, e que Andoni de Mugari decía, joder, é que se isto é unha embaixada, é que isto me rompe o corazón xa, porque xa, se me ves así, me mostras isto en plena natureza, sacando os mexillóns, un viño que leva e que tal, claro, toda a viaxe para aquí e claro, tal, e mira, é dicir, contame a película que queiras, porque xa podes levarme o mega viaxe de non sei onde, porque sí que somos embaixadores. Quero dicir que realmente o temos todo, simplemente a darnos conta, o sea, nos vamos de vacacións a tropecentos sitios, non conocemos o que temos aquí arredor. E hai que traelos, hai que traelos a que vivan, a que sintan, a que toquen, a que vexan de onde salen as cousas. Non vou cortar. De onde saen as cousas, por que a maneira de que o leven grabado, a veces as promocións se quedan aí en caixóns, non moito máis.
unha vez que o viven, mira, pásanos moitas, hai certas frases xa que están como moi manidas e que a mí me parecen terribles, como que el mejor producto se va para Madrid. E dixo, de eso nada, o mellor produto teño eu, e non como culler de pau, que pode ir de sobrao, sino que o temos nós, que está fresco, marketing. Que está, marketing. Eso é, pero claro. quen di moitas veces, isto? Nós mesmos, non, é que o mellor mandámoslo para Madrid. Non, señor, eu elixo a frescura, é un gran valor dentro dese produto, para poñelo en riba da mesa. Para min é el gran valor a frescura, a temporada, e ao que decide a temporada e a natureza, pero despois esa frescura, esa viveza con que che chega o produto. Entonces, desterrar todo este tipo de frases é donde temos nós, xa non que o diga ben Ferran Adrià e dice Galicia, ten o mellor pescado, ben Andoni, igual, ben René Recepi, xa non nos quero escoitar tanto, xa yo teño que contar eu, xa. E nós, de onde ten que partir, somos, temos, tampouco caer na latitude del de Bilbao un pouquinho, non? Porque o temos, e por cuestión de equilibrios e de compensar, no, no fondo está aí, é cuestión de que tú o mires con cariño e así o poidas contar, e esa cadea un pouquinho que se que se mova, eu creo que sería forma de darlle forza e dignidade. Bueno, pois xa sabemos a folla de ruta, non? Xa está clara, non? Pois nada, non teñemos nada preparado, xa que contamos un chiste, se queres. Bueno, gracias, pues, por estar aquí, para o que fai. Sí.